Bueno, moitas gracias a todos por estar aquí, por darle comezo á festa do San Xoán, e que mellor con un pouquinho de música e de alegría. Empezamos fuertes, a ver se polo menos parara de chover, escoitar esta boa música, a ver se Dios nos ajuda un pouquinho a poder disfrutar un pouquinho destas festas que tanto estábamos desexando todos, verdad? Bueno, pues ahora seguidamente, despois destes mambos de Pérez Prado, vamos a seguir con un bonito bolero que nos vai a interpretar Jennifer Cambón e Samuel Quiroga. Jennifer Cambón está representando a Torre de Órdenes nos recantos do Luar. E que lle temos que votar, que se conseguimos que gane esta carballesa, guapísima, e su alumna do Conservatorio de Carballo.
Ahora, seguidamente, vamos a presentar a dos grandísimos cantantes tamén carballeses, que son Martín e Garoa. Dos grandísimos cantantes, pero non de estatura, sino de artistas.
Bueno, ya estamos dentro del horario. No vais a ser que me emocione empezar a hacer temas. Bueno, pues ahora vamos a seguir con una carballesa que en realidad é de Sofán. Mellor dito, é de Sofán. María Jesús es cantante da Orquesta Triego. Vamos a cantar ahora para todos, ponernos de acuerdo.
Bueno, seguimos con cantantes. Sabedes que a Iván de Carballo modernizouse muchísimo. Entonces, bueno, vamos a pasar ahora a Samuel Quiroga, que nos vai a cantar un bonito tema de Prince que se chama Purple Rain. Un tema espectacular. Vale, alumno do Conservatorio de Carballo tamén.
Grandísimo, Samuel. Gracias. Bueno, vamos a facer o último tema, con permiso, verdad? E vamos a dar pasos ao noso pregoeiro, ao noso alcalde, e ao presidente da Comisión de Festas, para que den o pregón. Vamos a facer este último tema antes do pregón, e despois, se vos quedou un pouquinho de ganas, nos podemos facer ao menos un tema ou dous. Si o queredes. Moitas gracias. Moitas reunións e darte moitas voltas, Gustavo, Deus, Mari, Inés, Roberto, Alba, Meri e eu mesmo, xunto coa axuda da Consellería de Festas e Casual de Cultura, temos que facer un programa de festas que esperamos que sexa o vosso grado. E como non pode ser de outra maneira, as festas se dan comezo como un pregón. Este ano temos a sorte de contar con un pregoeiro, como non podía ser de outra maneira, carballés. Alejandro Navidad é un carballés que se siente moi orgulloso de ser, defendendo de Carballo alá onde está. Neonatólogo e director do Hospital Materno Infantil de Coruña, pero tamén traballou na Paz en Madrid, Boston e en Perú.
Licenciado pola Universidade de Santiago en 2005, doutorouse en Medicina en 2016 con os Consello. Sempre estivo moi implicado na vida carbalesa e a súa presencia en distintas actividades culturales, sendo Nemo Beneiro Esposo, presidente da Asociación Cultural Nemo. Defende a cultura tradicional, música e o baile de Galicia, chegando a bailar na súa propia obra unha muñeira con miles de visualizacións en YouTube. Dende a comisión queremos darle as grazas a Ades e tamén a todas e todos os que fan posible que esta festa se desenvolva con normalidade. Patrocinadores e patrocinadores de local, Guardia Civil, Protección Civil, Brigada de Obras, persoal sanitario e todos os o seu traballo axudan a que disfrutemos destes días. Uns días que desde a comisión pedimos que sexan libres de todo tipo de violencia. E agora quedan nas mans do noso pregoeiro. Moitas grazas e vivos un xo. Señor alcalde de Carballo, señores miembros da Corporación Municipal de la Comisión de Festas, familia, amigos, ben queridos carballeses todos. Eu son Balbín, un rapaz de aldea, como a quen di, un ninguén. Cando pensaba eu en como comezar hoxe este pregón, estas palabras, estas poucas palabras con as que Xosé Neira Vila a comezo Memorias de Neno Labrego, viñaseme continuamente a cabeza. Porque é que eu son Alex, un rapaz de Carballo, da Rúa Ourense, da Leus, do Alfredo Lañas, como a quen di, un ninguén. E así a todo, aquí me tendes. Hoxe estou aquí, diante de todos vos, tendo a inmensa honra de ser o pregoeiro das nosas festas parroquiais. Sendo honesto, non podo dicir que a invitación do alcalde fose unha completa sorpresa para mí, porque eu xa algunhas veces imagineime a mí mesmo nesta situación. Por que? Quizás poda ser porque o meu amigo Iván sempre nos últimos anos, cada vez que chegaban esas horas de madrugada nas que florece a exaltación da amizade, me dicía con orgullo, pero tamén con un pouco de retranca: e tú, cando les entregou? Pero non creo que sexa por iso. O que creo é que eu era consciente de que este momento podía chegar porque sempre me sentín e me sinto moi querido en Carballo. E non hai maior mostra do cariño que tengo no meu pueblo para mí que permitirme estar hoxe con vos, con esta honra e esta responsabilidade. Ainda que inicialmente recibín a invitación de Vencio con moita ilusión, teño que recoñecer que nos días seguintes foron surdidos esos pequenos medios, inseguridades que todos temos cando asumimos un novo reto. Esos que os psicólogos coñecen como o síndrome do impostor, non? E detrás do síndrome do impostor están esas preguntas que din: de verdade merece isto? Estarei a altura do que se agarra de min? Por que me pasan a min estas cousas tan boas? Non debería estar outro aquí, e non eu. Pero logo lembrei a Woody Allen, cando na ceremonia de entrega dos premios Príncipe de Asturias no ano 2002 comezou o discurso de agradecemento do premio parafraseando un cómico americano que se chama Jack Benny e dixo: eu non sei se merece este premio, pero bueno, tamén teño diabetes que tampouco creo que merece. Esta pequena broma, que ben podería ser considerada unha especie de retranca americano-galega, non é máis que unha chamada a disfrutar as cousas boas coas que a vida nos agasalla de cando en vez, a disfrutar do presente. E isto é algo que eu procuro aplicar no meu día a día. Creo que en parte porque o traballo faime especialmente consciente do de súpeto que pode cambiar a vida dunha persoa ou dunha familia. Un nunca sabe cando deixa de estar, ou cando perde a oportunidade de decirle aos seus todo o que simple, ou cando perde a memoria que necesita recordar. Así que permitideme disfrutar con vos desta hora 3/4, que vou tardar en ver o pregón. Un dos consellos que me deron hoxe foi: o vos se breve 2 veces por. Vou intentar, non sei se consigo porque teño moito que dicir, e vou deixar a moita xente sen nomear, vexo moitísima xente que quero moito, pero vou intentar teñer 20 minutos de máximo. Eu nací en setembro do ano 81, é dicir, teño case 41 anos. E durante moito tempo eu pensei que había certas cousas, como falar da experiencia propia, como aconsellar a outros,
como revivir acontecementos pasados que tiña que agardar a que fose unha persoa maior. Unha longa experiencia acumulada que coa perspectiva a sabedoría que tan só dan un paso dos anos. Pero algo na vida dos meus avós fíxome pensar que non, que sempre un bom momento para compartir pensamentos, crenzas e experiencias cos teus. Primeiro, o meu avó Federico, ao que non tive a sorte de coñecer porque faleceu con apenas 10 anos máis dos que eu tenho agora. E ainda que sempre tiven ao meu pai, as miñas tías Blanca, Bea e Joaquín, e a miña boa Joaquina, para transmitir os seus valores, moitas veces pensei que me teria gustado poder ter unha conversa con ela, coñecer a súa voz, escoitar os seus consellos, pero nin el tivo a oportunidade de darnos, nin el de escoitarnos. Ao meu avó Vicente, sí que tive a sorte de coñecerlo, e de estar con ele durante moitos anos, pero teño que recoñecer que durante moitos destes anos, digamos que non tivemos conversas moi profundas, e había moitas cousas dele que eu descoñecía. Pero todo mudou no ano 2004-2005, cando o meu avó Vicente padeceu unha enfermidade autoinmune que os médicos denominamos síndrome de Guillain-Barré, e que fixo que tivese que permanecer ingresado no Hospital de Oza na Coruña durante bastante tempo. Eu, nesas tardes, moitas veces, acababa a miña jornada laboral no materno e dirixíame ao Hospital de Oza a pasar a tarde con ele. Nesas tardes, na planta, na hospitalización, na cafetería, nos xardines de Oza, o meu avó contoume os detalles da súa chegada a Laxe, aló polo ano 50, e como pouco tempo despois, desde a ventada pensión da terraza, viu pasar a moza máis guapa que nunca vira, que non era outra que a miña boa Rita. Contoume como, cando finou o seu tempo en Laxe, decidiu montar o seu socio Juan a tenda de electrodomésticos de móviles de establecimientos Exa, o Filis, como moitos de vos seguro que recordades. Contoume como para vender cociñas de gas tiveron que facerse coa distribución voluntaria en Bergantiña, ou como para vender televisión tiveron que poñer e financiar eles mesmos a primeira antena de repetición no cumio do Montenegro. Expresoume sobre todo tamén o tremendo amor que tiña cara as súas fillas, e o que supuxera para ele ser pai e ser avó. Eu sempre pensei que foi injusto ter conhecido moitas destas cousas tan tarde na vida de Vicente. Así que hoxe, na metade máis ou menos da miña, vou aproveitar este escenario de luxo para compartir con vos algunhas reflexións vitais. E despertar, eu non vou falar das cacheas, non vou falar das relacións as que me levaba o meu pai con a miña amiga Emma a la 24 de junio. Non vou falar de fiunchos, de negras, da festa do bosque, das sardinas, nin siquiera vou falar do solsticio de verano, nin da noite máis curta do ano. Vou falar do que me trouxe ata aquí. Un bo resumo da miña trayectoria vital, en moi poucas palabras, foi o que fixo Manuel Rey no ano 2014 nun artigo na Voz de Galicia, que titulou coa frase entre folentos e muñeiras. Entre folentos e muñeiras. A mí gustoume moito, porque moito que estas poucas palabras definen moi ben boa parte do que ocupou a miña vida. Pois ben, comecemos con os folentos. Así, por de pronto, un pode pensar que como o maior mérito para estar aquí con vos é a miña profesión. E é que a medicina é a máis científica de todas as artes, a máis artística de todas as humanidades e a máis humana de todas as ciencias. E é que ser médico, por moito que digan, hoxe se está moi ben considerado na sociedade. Os médicos sentímonos moi ben valorados. En cambio, moitas veces eu penso que se de esforzo e dedicación falamos, hai moitísimas outras profesións que ben poderían gozar do mesmo prestigio da medicina. Que me decides da enfermería ou dos mestres, por poñer algún exemplo. E ainda que non sexa moi popular decir, tamén eses políticos que entenden a súa profesión como un servicio público, os hai. Ou eses empresarios que arriscan os seus cargos en proxectos colectivos. Estou seguro de que noutro tipo de sociedade, con outros valores, quizás hoxe sería un irmán Fico, o que foi que unha das persoas máis brillantes e que máis traballadoras que coñezo, o que estaría merecidamente aquí, dentro deste pregón. Pero quizás o prestigio da profesión médica teña que ver con esa vocación polo cuidado das persoas, por esa implicación persoal que sempre definiu que debe seguir definindo a medicina. E aquí en Carballo sabemos moito disto, porque se hai un maior exemplo destes valores de implicación e de vocación son os médicos rurales, os médicos de pueblo, eses que estaban de dieta na calle da Salina 7 días a semana, que igual facían de ginecólogos, que de pediatras, que de internistas, que de ciruxanas. Eu estou seguro que esta percepción holística, esta percepción tan global e tan ampla da medicina en Carballo, ten moito que ver tamén coas propiedades das nosas almas termais.
Fíxate, na memoria de los baños minerales de Carballo, o doutor Juan Güelles dixo o seguinte: as augas da vila de Carballo están recomendadas para as enfermidades agudas, mas onde teñen maior influencia en as crónicas. Melloran considerablemente as doenzas da pele, erisipelas, herpes, sífilis, enfermidades crónicas do peito, cistite crónica, cardialsias, oftalmias, contusión, fracturas, dislocacións, reumatismos, gotas e parálisis. Sabedes que, con puro lógico, o papel dos médicos en Carballo ten que ser de meros espectadores, ¿no? Pero para algo debemos facer falta, porque Carballo foi e segue sendo vértice de grandes médicos. Sendo consciente eu desta tradición curativa do noso pueblo, eu elexí non por casualidade facer as miñas primeiras prácticas como estudante de medicina no polo ano 99 no Centro de Saúde de Carballo, con dous médicos. Con un que era galego, de Carballo, e outro que era castelano, e foi de Valladolid, no Fallo. Pronto pude comprobar as dificultades da entrevista médica, as que se enfrontaban a diario, como aquela vez que alguna vez se recordei entre o doutor García de Calzos e un tal de Manuel. Como lle vai, Manuel? Hai que ir tirando. E sede bebendo, Manuel? Ai, sede non paso, doutor. Fuma, do rubio nada. E doide? Ai, tapalle bien. E non toma maioría das pastillas? Se lle digo a verdade, mentiría. Ou aquel día que o señor de Sofán consultou con ese médico castelano coa frase: teño unha pele na forza que me prende ata que vomito non termino da pegada. Imaginade a cada médico que tiene, o estudante que tiene que facer de traductor. Pero a miña relación con a medicina de Carballo non quedou naquelas primeiras prácticas. Eu fixen de médico de nenos na Coruña. E ali sigo exercendo agás as pequenas paréntesis en Boston, en Madrid ou en Melbourne, para ampliar a miña formación como neonatólogo. En todos estes anos, como médico de nenos, sempre procurei ser de utilidade para a xente de Carballo. Eu teño claro que a equidade é un dos valores fundamentais da sanidade pública na que traballo e sempre traballei. Pero os meus compañeros na unidade de tratar e no servicio de pediatría, que está no Solar para dar fe de isto, sempre saben que se hai unha excepción, se hai un médico para ser mellor tratado, ten un trato preferencial, é precisamente ser de Carballo ou de Lasa. A unidade con ser da zona da CO é suficiente para que eu me dé ese trato preferencial. Desde vai anos medio, ademais, teño a sorte de que depositaran en min a confianza de liderar a xestión dun hospital como materno infantil, no que naceron a maior parte dos carballeses menores de 40 anos, en no que cada ano atendemos a máis de 200 recén nacidos de Carballo. Eu asumo a dirección deste hospital coa conciencia da enorme responsabilidade de influir na saúde das persoas, pero tamén de xestionar diñeiro público, e co convencemento de que ese diñeiro público como tal non existe, senón que é a suma dos cartos dos contribuintes, os cartos que cada un de nós gañamos pobre para os médicos. E ali sigo, e agardo seguir moito tempo, sexa como director ou sexa como pediatra. E digo-vos unha cousa, agora que non me escoita. Mentre eu teño a oportunidade de estar ali, estén a miña man, ali tedes un carballés disposto a ajudar. Este ofrecemento así, por emoción, vai a recordar a miña mujer. Un domingo por la tarde, alguén me chamou a hacer alguna consulta, pero bueno, xa estamos aquí. Pero deixemos os ponentes. Imos falar das muñeiras, de esas movidas de gaitas, que dirían os amigos. A mí, gustame pensar que as cousas non acontecen por casualidade. Eu tive unha sorte, todos nós, prácticamente todos nós, tivemos a sorte de nacer nunha das zonas de Galicia, nunha das zonas do mundo, con máis riqueza etnográfica. É certo que quizáis non somos os líderes do patrimonio material, pero non hai dúbida que Galicia, que Carballo e Bergantín en xeral somos o epicentro do patrimonio inmaterial. Tiven a sorte tamén de que meus pais, sen ter eles ninguna relación con folclore, apuntaronme a baile galego, algo polo ano 85 no Centro Cultural de Ferrobrancas. Ali coñecín a moitos amigos, que moitos deles están hoxe aquí. E tamén coñecín a Xema, mestra histórica de baile galego, entre outros moitos méritos, a cal que estarei sempre eternamente agradecido e sempre aproveito para exaltar a súa figura. Anos máis tarde, un grupo de non máis de 15 bailadores fundamos a Asociación Cultural Arenera, da cal tiven a honra de ser o seu primeiro presidente. Foron meses de moito esforzo, recuperando a organización do Día da Muñeira,
intentando poñer en marcha unha escola de música máis tradicional, e recaudando cartos, literalmente, rúa a rúa, local a local, persoa a persoa. Foron días nos que eu falaba máis con Patricia, con Laura, con Carlos ou con Anabel que coa miña moza. Pero non sabedes a ilusión que me fai ver que esa asociación sigue en pé e sigue funcionando e que convive coa intensa actividade asociativa e cultural que temos no Concello de Carballo. No que non temos esa escola municipal de música baile tradicional que eu sempre ansiei, pero no que xorden iniciativas espontáneas tan maravillosas como esa dos rapaces da escola do Alpendre. Falando da nosa música, non podo deixar pasar a oportunidade de facer un agarimoso recordo para o que é o noso gaiteiro, Pedro Luis, que ali onde queira que este, estou seguro de que me estará escoitando vai por ti, Pedro. A miña carreira folclórica culminou no ano 2006, cando tiven a sorte de entrar a formar parte desa carantalla e de estar ali 11 maravillosos anos. Agora son as miñas fillas as que comenzan a dar os seus primeiros pasos neste mesmo lugar. Para que non o coñezas, a carandaina é como dicilo, como Real Madrid a muñeca. Pero para mí é moito máis que iso. Ali aprendí moito, fixen bons amigos, desfrutei, pero sobre todo coñecín a Ana, a miña muller, a que é, sen lugar a dúbida, a mellor parella para o baile da vida que poida imaginar. Compartir a vida con alguén que cada certo tempo lle di: Ana, temos que ir a Carballo para 2 semanas que non vimos. Non debe ser fácil, pero vaya, algo debemos ter os de Carballo que non será por casualidade que dúas das súas mellores amigas, Marta e Cati, sen serenas de Carballo, casaron tamén cada unha delas cun carballés, con todo e con chela. Eu sempre penso que cando un proba o café de verdad, xa non lle vale a chicoria, non? Pero eu non creo estar hoxe aquí nin polas mulleres, nin polos foneros. Eu creo que en realidad estou aquí polo Carballo positivo. Un lema que non é máis que unha reivindicación, un ensalzamento da carballesía que sempre levo por bandeira. Os meus amigos da carreira en Santiago adoitaban vacilarme un pouco pola intensidade con que eu vivía ese intenso orgullo patrio. E dicían, e tamén porque dicían que a longo de anos sempre había alguén de Carballo. A combinación desta fama de dignidade que tiñan os carballeses, os meus amigos, tivo lugar en Oviedo. Unha vez realizado o exame MIR, tive unha mala sorte de ter un pequeno accidente de tráfico nunha rotonda na que choquei cun coche. Un coche que estaba conducido por un de Carballo que emigrara a Asturias, vai non pretendo. As risas dos meus amigos xa eran da bomba, cando chegou a parella de policías locais a levantar atestado, e un deles, mirando para o meu coche, porque había unha pegatina que ponía concesionario Guardación de Carballo, dixo: pero este Carballo, pois onde verlo? Pero non quedou aí a cousa. A apoteose final veu cando levamos o coche ao taller do concesionario Volkswagen, en Oviedo. E non moi discreto, isto me digo, pero o seu dono resultou que era parente dos Beixos, daqui de Carballo. Desde ese día, para os meus amigos de carreira, ser de Carballo é unha garantía de ter as portas abertas en calquera parte do mundo. E eu estou moi acordo con isto. Como carballeses e como galegos, a lectura do ressurgimento de Alfredo Brañas resulta obrigada, pero sin desmerecer o corpo da excelente obra de Brañas, o seu prólogo, que está feito con un colega meu, con un parte caballete, é tamén digno de ler. E por qué? Porque nel, entre outras cousas, faise unha definición do que é ese sentimento de pertenza, coa que eu estou moi de acordo. Es, ante todo, e sobre todo, tendencia natural e espontánea, no peculiar en ningún territorio do país, que aun cuando procede inmediatamente de muchas diversas fuentes, tiene por origen primordial el amor al santo suelo donde abrimos los ojos a la luz y donde las primeras brisas orearon nuestras sienes, el amor a la patria. Y teniendo su fundamento en tan elevado sentimiento, claro está que ha de ser fecundo en bienes y en prosperidades. Y es que contra esa tendencia al narcisismo, al individualismo que define as sociedades modernas, o sentimento de pertenza a algún sitio érguese aínda con máis importancia.
o sentimento altruista de ter continuidade histórica con algo, ou de sentir que formamos parte de algo que é máis grande que nos mesmos, é esencial para a nosa pervivencia, como pouco, para o mantemento dos nosos valores como persoas e como familias. Mirar cara atrás é un xeito de supervivencia. Porque, como dixo Castelao, a tradición non é historia, a tradición é a eternidade. Neste momento de realizar ao ritmo dos distintos movimentos sociais modernos, ás veces temos que darnos conta de que a verdadeira originalidade moitas veces consiste en mirar a vista cada orixe de cada un. E cales son as miñas orixes? Os meus recordos da nenez teñen como epicentro precisamente este punto equidistante entre o Colexio Reus e a Rúa Ourense. En concreto, o primeiro recordo consciente que eu teño é no monolito que non fai moito estaba aí na plaza con o meu amigo Alberto nun pequeno coche eléctrico da marca Feber e cobrándolle 3 pesetas aos nenos por dar unha volta. Este recordo e moitos outros que unen a Alberto realmente os tiña reservados para a boda de Alberto, pero en realidad está facendo un pouco romolón nese sentido, verdad? Pois vou aproveitar este momento para ensalzar a figura do que é un amigo de toda a vida e para toda a vida. Alberto, sinto orgulloso de ser o teu amigo, de ter un terceiro irmán e de seguir compartindo a vida contigo. Pero Alberto, o de Barca, non é máis que outra peza, unha peza esencial, pero outra peza na engranaxe perfecta que conforma como un grupo de amigos. Eles son os que mellor me definen como persoa e como carballés. Iván, o de Arizonda, Milagrosa, Manu, o dos Libretas, o de Cuba, Moisés, o de Periscal, Pablo, Burger, do Xabarín, de Gabriel, de Lilín, de Manolo, Chuchi, o de Pomo, Sé, o do Rega, Pedro, dos Camaño, Pablo, o de Andrade, Juan Félix, dos Chapela, Jorgito, do de Rei, Paco, dos Cotelo de Joane, Xusto, o de Aurora, Xurxo, o de Neche, o dos Tacente, Senel, o de Alvarito, da miña casa, Manu, o de Alonso, e de Barranca, Manu, o dos Reis, Jorge, o de Ferrol e de Carballo, Jacobo Vila, os de Xacobe, Pepe, o cuñado, Pablo, o de Nino, o David de Baíñas. Rapaces, queremos. Sen vos non isto sería posible e sinto a inmensa responsabilidade de estar representando un anaquiño de cada un de vos aquí. Pero eu son, sobre todo, o fillo de Ficos e Marilín, o irmán de Ficos e de Vicente. Todo o que son, debo llevarles. E non hai maior orgullo para mí que ver as súas caras de emoción e de felicidade hoxe aquí. Papá, mamá, irmán, gracias. Sei que seguramente tereches moitas máis voltas a este pregón a este momento das que lle diga. E é que meu pai é así. Ten esa capacidade de sufrir os sentimentos e os problemas dos que lle rodean moito máis que os seus propios. Quizais esta curiosa, exagerada e sufrida empatía de meu pai quizás teña que ver con unha das túas frases favoritas, papá, unha das cousas que máis me repetiches na tua vida. Ale, como a un hijo non se le quiere a nadie. E como adoita acontecer cos consellos dos pais que dan aos fillos, o tempo remata por confirmar a súa veracidade. E sí, eu agora son moi consciente disto. Por iso, as miñas últimas palabras hoxe aquí son para elas. Sara, Carmela, Marina, facedelle caso a papá. Como unha filla non se lle quere a ninguén. Queridos carballeses e visitantes, desfrutade das festas, desfrutade da familia e os amigos, desfrutade do presente. A xente nova, sobre todo, sentidevos orgullosos de ser de onde sodes e gozade da vida. Quedan oficialmente inauguradas as festas de San Xoán 2022. Que viva San Xoán e que viva Carballo!
Dice, doutor, quen é? Son Herencio. Que Herencio? Conoces algún? Bueno, pois, ele empezou citando a Leila Vilas, citando un texto de un neno labrego. A primeira persoa que leu un neno labrego chamábase Herencio. Tamén son casualidade. Tamén son casualidade. Non nos tiñamos preparado. Bueno, pois, efectivamente, como non nos tiñamos preparado, a mí sí que me toca falar das cousas da festa, porque estamos de festa. E polo que se ve, sabemos suportar moi ben esas horas de calor, de que hai que suportar outros, e por eso estamos aquí, baixo este coberto, para que o sol non nos castigue demasiado. E durante estes 2 anos, é verdade que non estivemos tampouco en ningún túnel do tempo. E a verdade é que padecemos 2 anos sin festas, na escuridade total, consumindo fogar e máis fogar. Pero hoxe, que nos gustaría estar na água, na gran água do Concello, lugar onde todos vivimos e nos atopamos, pois temos que facelo en este outro recuncho. Pero evidentemente, é polo que estamos a demostrar, temos ganas de festa. Carballeses, carballesas, cando se quere a festa, o tempo de agardar logo pasa. Iniciamos hoxe unha nova seita, unha nova andaina neste camiño curto que estamos a percorrer como unidade no libro do noso povo. Nestas páxinas existen palabras que nos identifican co San Xoán, que son só nosas, deste Carballo activo, dinámico, que sabe celebrar a festa e o divertimento para lograr un lugar que nos afaste das miserias, das violencias, das bombas e das guerras, porque sabemos manter as tradicións. En este San Xoán foi recoñecido outro imaginario diferente, e o cartel recolle esa boa costumbre de lavarse coas augas de rosa, imaginado e creado por un tamén unha xove carballesa, por Nerea Vilariño. Os meus parabéns, Nerea. Ese cartel que anuncia que a festa chega será obrigado que nos enchamos de liricia. Hoxe empeza o San Xoán e hoxe está a ser, que non diría, a chegada do verano. De momento, cando a luz acompaña, cando o sol transmite a necesaria sensación da calor que nos inundará, seguro, para que un ano máis Razo, Baldallo, Pedro Rosal, Saíñas ou Ornella permitan disfrutar das súas aulas. Os galegos, as galegas en o mar, non seríamos máis que sombras. Sin a auga e a brisa do mar, refrescando a nosa pel, ficaríamos empobrecidos. E sempre queremos un mar de vida neste tempo de San Xoán, un mar que non pense en golpearnos ca dor e o desconsolo e que nos traia da súa seara inmensa a enorme factura da colleita. Sempre nestas datas, ales tamén, botamos moi en falta os ausentes, moi en falta, pero volvemos con liricia a saudarnos con quen non estamos de cope. Vellos amigos que seguirán querendo outra volta estar entre nós e coa familia, e poderán camiñar neste Carballo que paso firme siga a converterse nun bo lugar para vivir, e que paso a paso tamén recolle agasallos de recoñecemento mesmo internacionais, como aconteceu a semana pasada en Madrid ca Escoba de Prata que nos concedeu a Asociación Técnica para a Xestión de Residuos de Medio Ambiente. Con escobas ou non, a Illas Leiras volveu estas noites pasadas a escoitar feitos máxicos de feiticeiros. A tradición da auga de rosas traerá a frescura do novo día. A sardiña,
tras comer, pringará o pan, e un vaso de viño pode ser que non tea forza para saltar as cacheras. A música, o foguete, salgarada, será escoitada máis alá dos nosos lindeiros. E, sobre todo, con respeto, sen violencia, a ninguén, a ningunha muller, a ningunha rapaza, a ningunha nena, porque só así serán festas e diversión para todos e para todas. Carballo é, sin dúbida, tamén música e tradición. Son moitas as entidades que durante décadas estiveron a estar a traballar no sempre loable esforzo de recuperar esa memoria inmaterial ao que o noso Corcoeiro facía referencia. Unha cultura musical que se foi pasando de pais a fillos, a netos, amigos, a veciños, e que non poderemos perder nunca. Pero tamén hai que incorporar vanguardas, a xente que fai deste tan querido concello un lugar de referencia na innovación, na creatividade, no cariño ao propio e tamén na ciencia e na investigación. O noso pregoeiro, que fixo unha viaxe en ese túnel do tempo familiar, é coñecido como defensor da música e do folclore. Pero, sobre todo, e por eso pensamos nel, porque defende sempre ese Carballo positivo. Por eso estivo aquí, por eso está aquí entre nós. Porque é unha necesidade humana ser de algún sitio. E declaramos compartir o seu orgullo de ser deste povo, porque estamos seguros que este reconhecimento que significa ser o pregoeiro das nosas festas patronais será unha nova pinga de ilusión para seguir cuidando profesionalmente dos nosos neonatos, que, ao igual que as pequenas lámparas da nosa árbore mítica, tamén, junto a túa familia, formades parte da felicidade que desexamos para todos. Grazas, porque, ademais, aceptou de inmediato. Agardo que disfrute sempre deste momento tan especial e das lembranzas do mesmo para todas aquelas persoas que nos sentimos fondamente carballeses e carballeses. Moitísimas gracias, pregoeiro, moitísimas gracias, Alex. Tamén son sempre agradables os compases da Band Municipal que incorporaron novas notas a esta nosa festa. Unha banda que se recuperou e vai nutrindo acertadamente do alumnado do conservatorio e que pouco a pouco vai sendo referente musical. Moitos parabéns polo traballo que estades a desenvolver e moitísimos parabéns pola alta calidade musical e esforzo de todos os responsables, integrantes e profesorales. Moitas grazas á Comisión que fixo posible esta programación nestes tempos tan difíciles para asumir compromisos de gasto. Grazas tamén a todas as persoas que farán posible que estas festas sexan sempre alegres. Brigada de Obras, Policía Local, Protección Civil, persoal de cultura, colaboradores, participantes nos moitos actos programados, veciños e veciñas, todos. En Carballo sempre soubemos disfrutar do San Xoán. Por iso convido-vos un ano máis a facer destas datas as máis importantes para todos e todas. Verémonos, como non, nesta agua da Praza do Concello. Verémonos nas rúas, verémonos nos concertos e verémonos no Bosque do Añón, que se convertirá no mellor espacio posible ao Rei do Añón, con bellas sensacións para poñer o alborote final a esta nosa festa. Vivamos con respeto a San Xoán, a Xolda, a Algarada, e recuperemos o espírito festeiro. Que así sexa, que o tempo acompañe, que sempre digo,
pero este ano estamos pinchando. Espero que a partir de xoves xa non llove. Don José vai botar en cara unha vez, pero non que vou facer. Moita falta fai estar novamente disfrutando dos amigos, disfrutando da familia, disfrutando da rúa. Como ben dixo o noso fregueiro, que empece a festa. De todos, de todas vos, de todos os veciños e veciñas de Carballo, queremos agasallar a Alex Ávila Álvarez con este Carballo para que sempre o teña de verdade. Además ten unha gran ventaxa, que como é de Sargadelos, a limpieza é moi fácil de facer. Din que un nunca é profeta na súa terra, pero en Carballo somos distintos. Eternamente agradecido polo agarimo con que sempre me trata a miña vila. Que viva San Xoán, Alex Ávila.